Bueno, e ollo a isto, porque Galicia é a segunda comunidade autónoma con máis accidentes contra animais. Ollo porque só nos leva por diante Castela e León. Está Galicia aí de segunda. E atentos ás cifras porque durante o ano pasado, no 2024, producíronse 5.274 accidentes contra animais. Falamos contra xabaríns, cabalos, corzos, raposos. Eso supón, atentos á cifra, o 17,4% de todos os accidentes de tráfico que se produciron aquí no país. É dicir, de media, de 14 sinistros que se producen ao día son con animais. 14 dos sinistros que se producen ao día son con animais. E 10 deses 14 sinistros son contra porcos bravos. Pero atentos, porque hai uns puntos nas estradas galegas, Espiño, no que predominan máis os accidentes con animais que outros. Temos que ir, se cabe, cun chisquiño máis de prudencia nestes puntos que vos poñemos no mapa de Galicia, porque efectivamente son os 9 tramos de todo o país que máis accidentes concentran con animais. E fixadevos ben porque é curiosa a cousa, xa vedes que os puntos están todos cara ao norte da comunidade. Na Coruña e Lugo aí temos San Cibrao, Foz, Narón, entre Leiro e Pontedeume, Polígono de Iñás en Oleiros, Aeródromo de Rozas, entre Begonte Rábade e Outeiro de Rei. Ímonos cara ao sur e só vemos este puntiño, este tramo, que está aí na rotonda de Ence. E mirade que curioso, porque aquí en Ourense non hai puntos, significa que aí non hai tramos de alta concentración de accidentes con animais. Bueno, sen dúbida, aquí hai un deles que chama moita atención e que vos vou sinalar precisamente aquí, que é en Rozas, aí en Castro de Rei. É o tramo máis longo con concentración de accidentes con animais, sobre todo con porcos bravos. No 2023, 9 accidentes nese tramo de Castro de Rei. Fomos ali a ver que é exactamente o que pasa aí e, sobre todo, a topar casos. E, efectivamente, atopámonos unha veciña, Sabela. Ela contanos perfectamente o que se sinte cando bates co teu coche cun porco bravo. Un porco teixo morto polo impacto contra un vehículo. É só un dos exemplos dos moitos accidentes que provocan animais como este neste lugar, na Nacional 640, ao seu paso por Castro de Rei. Un treito de 1.800 metros que ven sendo o treito con maior sinistralidade por impacto de animais contra vehículos. Estes de día é moi raro depois velos. Pero de noite sí, porque mira, esta finca miña que é por aquí, veros a pasadas todos os días. E moitos que non vemos, que moitos son de noite, e ao día seguinte, cando vas a andar, pasas pola carretera e ves os desperfectos dos coches. Unha que enganchara, que iba o coche, iban tranquilos, e iba un matrimonio, según dixeron. E tamén, e depois tiveron que esperar que viñase tráfico, e claro, estaban un pouco nerviosos. Sabela, a foto que acabamos de ver é do seu coche. Bateu cun xabarín. Sí. Chovía, casi non se veía, e entonces saliu desde a parte dereita, que parece ser que veñendo a zona do aeródromo, non o vin hasta que me fixo pa. El marchou correndo, non sei se ao final lle pasou algo ou non. Corzos non creo que fan así moito daño, porque eu vexo que os corzos ao mellor se te acercas un pouco xa dan a volta. Os xabarís sí que son moi peligrosos. Tal é a dimensión de accidentes nesta zona que no taller mesmo te avisara, non? De que podían tardar. Da cantidade de accidentes que hai, pois, ou por os corzos, ou por os xabarís, ou por X, pero bueno, sí. Cando fomos a firmar o atestado, pois me comentou a Guardia Civil que había esa especie de asubíos. De momento, pois parece que funcionan, porque coñezo a máis xente que sí que os está utilizando e de momento tampouco tiveron ningún problema. Ten dúas partes, hai unha parte máis ancha e outra máis estreita. A parte máis ancha hai na que poñer hacia a zona de diante para que veña o vento ou o aire e que fai esa especie de asubío. Nosotros realmente non o vamos a percibir no coche, pero parece ser que os animales sí que os perciben. E vin, era noite, pero eran 3 ou 4 xabarís correndo hacia arriba. Na carretera esta que pasa por diante da nosa casa, de sinistralidade non se sabe nada. Pero de ver corzos, de ver xabarís, corzos moitos, corzos, cantidad deles. E baixábamos da iglesia e atravesou un a pleno día. Hai un sitio xa que se sabe que por aí, como botes aí a noite, sabes que vai pasar algún. E que aquí, te das cuenta, hai unhas retas moi largas. E entonces, pues claro, nós, sí, que debíamos respetar as señales, sí, pero respétense cando se respetan. Pois, señores autoridades, por favor, tanto nestes trozos como noutros que podemos ver na vía provincial, na vías locales ou que seña, pois sería conveniente que observaran un poquinho de cerca todos os temas e deran algunha solución. Pois sí, contaba perfectamente Sabel, cando batemos contra un xabalí, que andemos no coche, a verdade é que